Programa patrocinado por Grupo Automoción La Junquera, Mamparas Rías Baixas, Neumáticos Tino, Autos Patiño Noia, Granitos Santa Eulalia. Presenciamos o seu nacemento. Creamos os mellores acabados, os deseños máis exclusivos e os poñemos nas túas mans. Por iso, ti confías en nós para coidar del. En Autos Patiño temos todo o necesario para a reparación e mantemento do teu vehículo. Autos Patiño, o teu coche sempre como o primeiro día. Se queres evitar resbalos como este, cambia a túa bañeira por unha ducha. Eu o fixen en Mamparas Rías Baixas. Encárganse de todo e foron moi profesionais, limpos e baratos. Eu quedei encantado e agora vanme facer a cociña. E a miña nai cambiáronlle as portas e o baño inteiro. Mamparas Rías Baixas. Reformas, baños, cociñas e portas. Visítanos na rotonda do Porto de Vilagarcía ou en www.mamparasriasbaixas.com. Os especialistas en mamparas e reformas de baño. Pensas nun novo proxecto para a túa vivenda? Non o dubides. En Granitos Santa Eulalia temos a solución para casas e edificios. Revestimento de fachadas, renovación de interiores e traballos de arte en peches e balustrados. Todo con materiais de primeira calidade que aportan beleza e comodidade. En Granitos Santa Eulalia facemos en pedra o teu fogar. Neumáticos Tino se une a la red Euromaster para darte el mejor servicio. Venta de neumáticos de las primeras marcas. Mecánica en general y electricidad. Atención a particulares, empresas de renting y profesionales. Somos servicio oficial de tacógrafos VDO. Elige Neumáticos Tino. En Noia, Ribeira y Santiago. Creciendo con tu confianza. ¿Eres transportista profesional? ¿Trabajas con tu coche, furgoneta, camión? Resolvemos todos tus problemas, de todo tipo y de todas las marcas. Arosa Diesel, los mejores especialistas en tacógrafos e inyección diésel. Grupo Junquera. Xa estamos de volta e imos con esta segunda parte deste debate que hoxe dedicamos a Por Todos Son. Créanme que está tan interesante os momentos publicitarios como o propio debate. Imos tentar avanzar sobre propostas concretas no ámbito económico e no ámbito dos servizos sociais. Para iso ten a palabra o candidato do Partido Popular. Cales son as propostas da súa candidatura política en esta materia? Mira, nós, xa o dicía antes, cando collemos o goberno no ano 11, encontramos cun desastre. Os padróns de lixo cun ano de retraso, donde moitísimas viviendas en Porto do Son non pagaban o recibo, contadores estropeados, viviendas ainda seguían abastecéndose de agua con agua de obra, é dicir, unha auténtica barbaridade. O lixo, igual. Nós temos que optimizar todos eses servicios que, efectivamente, temos que dar a todos os veciños e veciñas de Porto do Son, pero temos que intentar que todos paguemos, que todos contribuyamos con eses impostos que necesita recaudar o Concello de Porto do Son para acometer outras obras. Pois nós que queremos poñer isto ao día, poñer isto ben regulado para non ter que subir impostos. Iso é o que temos que facer. Temos que impulsar tamén o turismo. Desgraciadamente, o Concello de Porto do Son non é un concello que teña moita industria, pero temos un potencial turístico enorme. Temos aí o Castro de Baroña, que en este momento ten máis de 120.000 visitas ao ano, e queremos facer paquetes con turoperadoras para que a xente conozca máis de Porto do Son. Temos que traballar co hostelería, temos que traballar co comercio, temos que facer cursos de formación. Aí colocamos unha cociña industrial no vivero de empresas para formar aos nosos xóvenes para que sea un foco de traballo, que decir que aí podes partir deses cursos de formación para que teñan unha salida laboral. Estar continuamente xestionando e saber onde se van a gastar os cartos públicos para que a xente de Porto do Son poda ter os maiores servicios posibles.
Ángela, propostas do BNG en materia económica? Pois mira, en materia económica, crear empleo, crear empleo, crear empleo, que é o único que non temos. E dese xeito traer máis poboación ao noso concello, que por certo vamos á merma. E como se faría? Pero o primeiro que me acaba de asombrar é que José Luís acaba de nombrar o Viveiro de Empresas, unha obra que lle deixamos feita, que solamente había que... Outra obra que lle deixou feita. Bueno, pero é unha completa Sonalle interrupción. plan Zapatero. Saltallo o disco. É que además desconcentrame a min a xente mentireira que me leva... Vamos a ver, Viveiro de Empresas leva 4 anos feito, ten un estado de abandono, prestoullo agora a unha xente que está facendo un traballo. Por certo, se non foi ali, que lle conste que a hiedra se silva se ten todo. Iso sí, meter unha cociña, porque alguén tuvo o simpático idea de facer un cursiño de cociña. Para iso, para 4 días, facemos un cursillo de cociña. A nosa xuventude estáse marchando. Nós temos un potencial agroforestal alucinante. Pregúntelle, por favor, que fixo durante estes 4 anos por fomentalo. Digo eu, mire, unha reunión cada casi mes de incendio, o sea, entrado junio, julio, para reunirse cas comunidades de montes para contarnos que agora cos do PP temos que tamén as comunidades de montes pagar os grupos, bueno, as comunidades non, vía concello, pero ven sendo vía impostos, pagar tamén o servicio de apagar lumes e de prevención. Temos mar. Que propostas fixeron no mar? Por que nin siquiera tuveron a decencia de acompañar aos nosos mariñeiros do cerco a Santiago, que solamente estaban solicitando unha entrevista co señor Feijóo? Aquí, los garantistas. Gardería, sí, gardería infantil, é certo. Foi o regaliño que lle fixeron agora, debe ser para ganar os votos, no último minuto, claro. Por iso estamos a rematar agora. O que fan ustedes... Gardería infantil. Figúrese vostede que grandes coñecedores son do noso territorio, do noso tipo de vida, que a maioría das mulleres do noso concello que traballan en conserveras e fora do noso concello. Polo tanto, se unha gardería abre ás 9 da mañán e non ten un horario de madruga, pois terán que ir cos rapaces, igual que están facendo agora, a concellos limítrofes, Vexase Pobra, etc. etc. Eso é para axudar as mulleres a traballar, non sei, igual é unha gardería para determinados sectores. Vamos a ver, turismo, que doulle un plan BIC aprobado. Acaban de pedir, que agora que lle acordou o contorno da gardería, eran os cartos que eles pediron para as pasarelas do Castro de Baroña. O sea, que non lle acordou a gardería hasta ahora, o entorno polo menos non. Pero, bueno, sempre poden ir ao crédito que nos lle deixamos, que todavía lle queda aí para gastar. Non se preocupe, que xa gastaron 500.000 euros. Entón, unha gardería que non cumpre os servicios, un centro de día que privatizou o primeiro PP que gobernou e volveu a privatizar este goberno. Un centro de día ao que lle estamos inflando, metendo todos os anos unha cantidad económica desde o Concello para que non dé perdas. Josefa, propostas en materia económica do PSDG? Sí, vamos a ver, eu o que lle quero decir ao señor Ojo que a pasividade foi total con respecto á economía do noso concello. E unha vez máis o traicionou o subconsciente, señor Ojo. Temos que impulsar o turismo. Ou seja, tivo vostede 4 anos para impulsar o turismo e pasividade total. Pasividade total. O único que fixo foi nada, cero patatero. Nin foi capaz de impulsar o turismo, nin foi capaz de promocionalo, nin foi capaz de facer nada que non se fixese no noso concello. Que non lle quedase xa feito. Perdón, sí que fixo. Abandonou o traballo do noso remedio. As lagoas están aí a vista. Foi un abanderado, señor Oujo, do polígono industrial fai 4 anos, porque yo lo traigo, porque yo lo consigo, porque que viene, e ao final non chegou o polígono industrial. Por qué? Si vostede era o presidente dos empresarios de Porto do Son. Ben, voulle dicir eu, si que fixo algo con respecto ao comercio para non potencialo, que foi pechar o Camiño Novo. Sonalle, 3 reunións, ata 3 veces lle pediron reunión, señor Oujo. E a terceira vez lle prometeu que o reabría e o reabreu cando a vostede lle saleu da gana, en precampaña electoral, porque parece ser que é o que nos queda, que é o que recordamos de 2 meses para atrás. Vale? Mira,
O polígono industrial, doña Ánxela, que usted me fale do polígono industrial. Eu falei do polígono. E máis, doña Josefa, vamos, é surrealista. Eu non acabei, cando queira, despois replico. Porque, mire, usted prometeu en aquela reunión que viñera, creo que era a conselleira, o para todos son, que, bueno, que iban a entrar as máquinas, que iban a entrar as máquinas, que iban a entrar, efectivamente, por eso yo digo, que iban a entrar as máquinas xa, é dicir, houve algún polígono cando ustedes estuveron, que era aí, cando a situación económica era boa, No 2009 era boa. No, cando o bipartito estaba na Xunta. Cando era a economía boa. É que dicía que iban a empezar xa co parque empresarial, que tal. Digo, pois mira, nós seguimos apostando polo parque empresarial, claro que sí. Sabemos. O que pasa que agora a situación económica é que e ustedes saben que para facer un parque empresarial e o mellor non ter empresas que se instalen ali, pois o mellor é mellor gastar os cartos en outra cousa. No momento que teñamos que a situación económica empece a mellorar, apostaremos polo parque empresarial. Pero se vostede incluso Nos dinamizamos por un lado. Ten outro minutinho máis. Sabe canto Viveiro de empresas. Sabe canto levantamos invertido no Castro de Baroña? Máis de 400.000 euros. Que invertiron ustedes no Onde Castro está o de Baroña? centro de interpretación? Mire, señor Oujo, o do Castro de Baroña falamos despois. Eu voulle falar do viveiro de empresas. A Oficina de Información Turística. Mire, que sabe pasaron vostede o que é un viveiro de empresas? Moito. Porque vostede é presidente de empresarios, é empresario. E ali está funcionando o viveiro de empresas. Saben ustedes que hai un proxecto, saben que hai un proxecto ali a través do GAC, que hai 4 empresas que están formando ali para salir. Como que mentira? Como que mentira? Sí, deixen a Josefa, por favor. Me permiten, por favor. Voulle decir eu. Que pasa co viveiro de empresas? Un goberno de esquerdas, lle deixamos un viveiro de empresas. O PSOE ou o Bloque? Perdón, a vostede sonalle o plan E? Pero que non fixo? Sonalle o plan E? Sí, un despilfarro de diñeiro, sí. Entonces está dicindo que se despilfarrou os plan cartos é en un un despilfarro viveiro de de empresas. diñeiros. No, Mire, o plan un é, viveiro de empresas sirve para asesorar, orientar e apoiar os autónomos, emprendedores e pequenos empresarios. É o que estamos facendo. Vale, non o está facendo, nin o fixo. Usted non sabe o proxecto que hai ali agora. Non, sabe o que pasa? Sei o ali hai un proxecto que é a través do GAC. Que lleveu así, caído do ceo, porque ideas propias vostede non tuvo ninguna, señor Oujo. E mire, Dios queira, e Dios gracias que non tuvera que ir ao pleno, porque senón vexo tamén o tema tumbabas. interesante. Cales son as súas propostas para ese viveiro de empresas? As nosas propostas, é evidente, é dotar o viveiro de empresas de actividade. Como? Xa ten. Non a ten, señor, hai unha cociña industrial, porque vostede non dá asesoramento. Hai unha cociña industrial ali que se están facendo un montón de cursos. Sabe que vostede co viveiro de empresas? No Barbanza hai 2 viveiros de empresas, un en Porto do Son e o outro en Boiro. E en Boiro o que quixeron é colar por a parte de atrás unha rama de hostelería e por eso homologaron con cociñas. E vostede quixo emular o viveiro de empresas de Porto do Son da mesma maneira. Está equivocada, equivocadísima. Non estou equivocada. Mire, nin siquiera o Concello de maior poboación da Barbanza ten viveiro de empresas que está agora para crealo. E nos témolo está funcionando. Non, desde fai 6 meses para atrás. Gracias, O viveiro de empresas. Josefa. Vamos a ver. Ánxela, que quere facer co viveiro de empresas o BNG? Eu, en principio, centrar a situación para crear empleo no que é o monte. Eu buscaríamos a solución para ter todo tipo de actividades e todo tipo de formación que funcionara alrededor do monte, porque creemos que, ademais de asentar poboación, crearíamos riqueza e, por encima, evitaríamos incendios, que é un tremendo mal, tanto para o terreo como para a riqueza que está plantada ali, máis os daños e os perxuicios que trae, porque todo o que se vai, cada ano que hai queimas, hai que volver a repoblalo e volve a ser un permanente goteo ou derroche de diñeiro. Eso sí é un derroche. E nós podemos sacar moita riqueza dai, e biodiversidade de riqueza, ademais. E, por outro lado, é increíble, e pareceme moi ben que se crearan as escolas Obradoiro, pero precisamente onde temos un forestal como temos e un mundo agrario como temos en estado de abandono, que só nos está causando perdas e perxuicios, en vez de causarnos a tremenda riqueza que nos podía aportar, non soubera optado a ir a unha escola Obradoiro fundamentada en temas agroforestales. Propostas do PP para este viveiro de empresas? Pois mira o que estamos facendo. Estamos dando Si teñen larvas nas ventanas, si teñen larvas nas ventanas. Despois abrimos o debate, vamos coitar a proposta e vamos ao debate. Cursos de hostelería, cursos de formación. Un curso de hostelería. Estamos facendo os cursos de hostelería, non, varios.
cursos de formación, vale? O proxecto que a través do GAC, que se están ali 3 emprendedores para formarse e salir ao mercado laboral. Parecelle pouco. Parecelle pouco. A actividade que ten o vivero de empresas. Desde fai 15 días ten como que 3 15 personas días? dentro. Eso leva moito tempo aí. E se non pregúntelle aos usuarios que están ali. Señora Ouja, eu voulle facer unha pregunta. Hombre, non minta máis, por favor, que hasta lle doy Señora Ouja, ten formalizados a todos esos que están no viveiro de empresas. Minten ustedes. Eu sei que lle molesta... Pero usted cree que poñerse un traxe a ser Un agua, por favor. Doña Ángela, eu sei que a ustedes lle molesta que pagamos cousa. A mí moléstame que o que vivero de minta. empresas funcione. Pero que non, a mí moléstame que minta. Mira, que siga sei que a usted lle perseverando na molesta mentira, que conseguiremos que en non estes teña 3 anos... humildade. Sei que lle molesta que nestes 3 anos conseguiremos 3 obradoiros de emprego. Que non conseguiron nada. 3 obradoiros de emprego. Que se formou máis... O terceiro acabo de firmar, máis de 60 persoas. E Eu sei que lle molesta. e ningún. Está aí. Mira, o primeiro con Ribeira, o segundo con Lousame, que claro, que usted molestaballe que fora para Ribeira. O outro que en Lousame anduveron pedindo documentación a ver que pasaba aí. Ahora molesta que vaya por Ribeira. Eu sei que lle molesta. E que leve, mire, o Concello de Son, 5 dedicacións exclusivas e ten que levar o peso da Escola Obradoiro Lousame con unha dedicación exclusiva. É que igual se venían a traballar. É que a xente que vive, que vai á política simplemente para o voto, sabes, Luís, o que vai ao voto non pode ir a facer futuro. Vostedes viven por e para o voto. Vostedes acaban de demostrar agora que solamente fan obras a última quincena, porque hasta de agora, aceras da Arnela do anterior goberno, viveiro de empresas do anterior goberno, Museo do Mar do anterior goberno, carretera de Xuño a San Pedro, anterior goberno. Como é que se está facendo agora, entonces? Pero Coño, porque son ustedes tan malos que ni siquiera foron capaces de executarla. Moléstanos moito que conseguiren ustedes... Abandono do que lle deixamos executado. Moléstanos que dentro da interpretación das lagoas, abandonados, pudríndose. Imos deixar que responda. Rutas de senderismo abandonadas. Por favor, Ángela. Falando, diga usted, mira, falando da carretera de Seráns, estás armatando. Nos levamos 4 anos de goberno. Como é posible que xa fora súa? É que eu non entendo. No tempo non cadra. Pero por Dios. Diga que lle molesta que conseguiremos... Pero como que non a conseguir, por favor, dígalle que lle molesta que conseguir... Por sentido común, que deixe de mentir. Moléstame que o Concello de Porto Son consiga 3 obradoiros de emprego. É que está mentindo continuamente. Dígalle que lle molesta. Non me molesta. Moléstalle que haga ali no vivero de empresas unha cociña industrial que se dan cursos. Que lle molesta que haga un... Pero como me vai molestar algo que traballei eu? Un proxecto do algo que construímos, señora Oujo, que lle deu caído do ceo, así como ustedes din que van sempre que teñen tantas propuestas, e cando levamos algunha propuesta, déxeme falar, Casa de Cultura de Xuño, o primeiro acto ir pegar a placa. Relájese, mira. Pero non, relájese vostede. Relájese vostede. Teña cuidado que a mentira atragantase. A mentira ten patas moi cortas. Sei que, mira, sei que se todo isto dependera, fíjese, todo o que conseguimos, dependera de vos, non conseguimos nada, hombre. Non conseguiríamos nada, ten razón. No, que non conseguiste nada. Se todo o que levamos a pleno, como últimamente estamos levando, con moitas propostas, moitas obras, moitas inversións, que todo nos botades abaixo. Eu sei que vos molesta. Pero por que minte? Mira, outro día molestaba a usted que sacáramos o tanatorio. Sei que lle molestaba, por eso non o tumbaron. Non, eu deixei un proxecto e 300.000 euros. Sei que lle molestaba que vostede os gastou en pedra. Sei que obras de pedra. Sei que vostede lle molestaba que fixéramos a escola infantil e que agora, en setembro, que van a entrar ali os nenos de 0 a 3 anos, pois agora teñen que seguramente, antes de que abra a escola unha vez que abra a escola infantil, que este ali todo aquilo sin acabar. Usted e as súas mentiras. Como pode ser que usted vote en contra de pagarlle o salario a un técnico de emprego? Que está facendo? Sí, na modificación de crédito do outro día. Que ademais está facendo unha labor fundamental. Mira, pois leva conseguido 15 postos de traballo. Está formando a xente, dicille como pode facer un currículo, dicille como pode facer unha entrevista laboral, dicille onde hai a bolsa esa de emprego. E ustedes, o Bloque Nacionalista Galego, o Partido Socialista, o Grupo de Non Escrito, votaron en contra de pagarlle o sueldo. Eu cando alguén vota en contra, deixeme falar, eu cando alguén vota en contra deso, xa non hai nada que dicir, cando alguén vota en contra de pagarlle o sueldo a un técnico de emprego, cando vota ali en contra de levarlle as alimentas parroquias, imos compensar un poquinho os tempos, por favor, imos compensar un poquinho os tempos, Josefa, por favor.
Sí, gracias. Explique vostede por que en 4 anos, por que tivo a presa estes 6 últimos meses de dotar o viveiro de empresas. Que fixo en 4 anos? O sea, por que non lle dou vida en 4 anos? Que vostede era o presidente dos empresarios do SON. Non, leva ali actividade durante os 4 anos. Pero que actividade? Non minta, que teñen larvas nas ventanas, sabe que pasa, mira, que están as silvas ao redor. Sabe o que pasa, Non minta, sabe o que pasa, señor doña Oujo. Josefa? Non foi. Dou vostede Mira, asesoramento sabe o a que- pequenos empresarios. Dou asesoramento e explico, dou agora todo lle a responde. emprendedores. Non minta. Ten formalizados os que están ali agora. Tenos formalizados. Explico, deixen explicarlle. Mira, o que pasa Con- que... Só contestar, lle explico, sí, mira. no. O que pasa que ustedes, como Partido Socialista, están desaparecidos. Están desaparecidos. Como oposición, desaparecidos. Eso sí, Pero vostede de que vai, pero vostede de aparecen que vai. ustedes todos os meses cando é do pleno, a tumbarnos as propostas. Claro, non, é normal que non se enteren. É No, normal, no, no. é normal que non se enteren señor Oujo, da que non actividade, se entere mira, da vostede, actividade que que está hai, vacío de contenido e non da ten actividade que hai no ideas, vivero de que teñen que ir empresas. outros a dar ideas. Dos cursos de formación que fixemos. Pero que cursos de Dos cursos formación? de cociña. Que o viveiro de empresas... Mire, señor Oujo, pero, bueno, señor é o Oujo, que quer. que o Pois viveiro mira, de empresas non é para, pois mira, para cursos de cociña, mañán, se que usted é para quer, algo máis, acompaño ali, viveiro de empresas, acompaño ali, viveiro de empresas. efectivamente. A mí non fai falta que me acompañe vostede, que se irá bueno, soliña. pois vaya, e pregunta canto tempo levan estos rapaces que están ali, emprendedores, co proxecto este do G4. Vai ali e pregunte. Vai ali e pregunte. E despois Non me dígame, faga falar, oye, estou señor Oujo. equivocado. Pero entonces, antes Conteste antes de vostede, eso, Sí, fai sí. 4 anos que están ali. Conteste, fai 4 anos que están ali. fai 2 anos e medio. Como? 2 anos e medio. Señor Dous Oujo, anos e medio. señor Oujo, Isto- que non sabe isto- despasalas sin contestar. Isto, mira, Señor Oujo. isto non empezou ahora, isto leva tempo Pinocho, facéndose. E mire, Señor Oujo. mira, doña Ángela, mira, leva usted un rapaz. Señor Oujo, que se Mira, doña Ángela, desacredita. leva usted un rapaz Non na súa lista, mintas. que lle podo dicir a verdade. No, por eso sei. Señor Por eso sei Oujo. que está mentindo vostede. Pois entonces, Señor Pero Oujo. eso sei que están mentindo. pois entonces, e se non pregunte O sea, tamén a cofradía de pero Porto do mire, Sol. Mire, señor para Oujo. sabe quen lle pode Moderador, preguntar? por favor. Perdón, No, home, non, o que sabe pasa que, quen lle mira, pode é preguntar? igual, por Vamos moito a ver. que me Cando o quera... señor mira, Santi Freire se presentou ás eleccións para a Xunta, imos por partes. veu e vese perfectamente nas fotos, como o señor Freire veu a predicar ao Porto do Son que iba a amueblar. Aquí non Josefa. estamos falando do señor Freire, aquí estamos falando... No, estamos de Por favor. Sí, E por eso, por favor. entonces, Vostede como... máis do señor Freire. do Está Freire. Só un mentindo. segundo. Eu só lle Está digo que ten mentindo. a chave Agora na man. responde, Vaya por usted favor. preguntarlle ao seu compañero que leva nas listas. Xa, Xosefa. Que está mentindo, que o señor Oujo é un mentireiro. Non fai 2 anos que dotou o viveiro de empresas con esta iniciativa que non foi vosa, No, eu xa sei que súa usted- que foi do eu xa sei que G4. usted Mire, é o normal meu que non número sepa. 2 estaba metido nesa iniciativa e non fai 2 anos. Sabe, señor Oujo, No, no. acabo de collelo nun renuncio. E non é mentira, Pois porque non fai 2 anos. diga yo o número 2 cando fomos ali Que a lle Noia. pode contestar. Diga o Sí, número sí, 2 señor, cando fomos que ali, non dotou canto vostede tempo o ha? viveiro de empresas, que primeiro Pois mira, estiveron con o charlas seu e con número 2, seminarios o seu número e 2, logo o seu viñeron número para o 2 viveiro de podemos empresas, falar dentro dun pero momento, non mira. fai 2 O anos. seu número Ven, 2 responda, está aquí por favor. presente. Dentro dun momento podemos falar con el, E verdad? si queren ven aquí. Vale? Entonces, vamos a decir as fechas e as datas que estábamos ali. En Noia, con Que ese non proxecto. minta, señor Oujo, que non viñeron para o viveiro de empresas, que fai 6 meses que levan no Bueno, viveiro mira, de empresas, señor eu Oujo. xa sei que lle E molesta non a ustedes que minta, teñamos que actividade o ali. viveiro Bueno, de pues, empresas é para algo máis, é para asesoramento, para asesorar, É o que para estamos orientar, facendo, é o que estamos facendo. para que a xente que está emprendendo con unha pequena empresa ou sendo autónomo que utilice o viveiro de empresas, Claro. que comparta costes. Non, pero non agora, fai 4 anos que lle quedou o inmueble montado, señor Oujo. É que, Quere responder? É que, É que, a partir de aí é que, empezamos é a que- traballar desde o ano 11 en eses temas todos. En axuda aos Vacío de desempregados, contenido, en señor axuda, Oujo, non sabe tivo de que ideas. xa- aos desempregados. Recoñeza que non tivo ideas, xa está. No, temos un monte de ideas, Xa está. Pues mira, Esa ali é hai a actividade. Recoñeza que non ten ideas. No, mire, sí que vai Ali a hai ter actividade, actividade. bueno, Sí. despois falaremos e Unha poñeremos cousiña aos datas. tres. Imos ter unha última intervención sobre este asunto de 30 segundos porque temos que ir avanzando. Ten que dicir algo máis neste aspecto? Non teño que decir nada máis, simplemente que o señor Oujo é un mentireiro, que está vacío de contido e que non ten ideas ningunhas para dotar o viveiro de empresas de contido. A min, Ángela, a min pois- gustaríame xa intentar ser algo en positivo. Nós temos, ademais, outra proposta para os vindeiros anos, que é buscar donde sexa financiamento e vamos a intentar negociar para poñer unhas bateas innovadoras con un ciclo
Carai, biolóxico. ahora están a favor das bateas. Adiantóseme un pouco nesa... Con un ciclo biolóxico para que non causen os mesmos perxuicios que está neste momento o sistema bateiro actual. Ben, sobre o viveiro de empresas, nada máis que Sobre o apuntar. viveiro de empresas é que non pode mentir máis, o sea, deixámoslo nos feito, non tuvo actividade, acaba de iniciar a actividade gracias a que 3 persoas foron pa aí, foi unha nula e un desperdicio de tempo. Luís, unha sobre o viveiro perda de inmensa. empresas, algo máis? Pois nada, que lle digo que ten actividade, que ademais temos ali o que dicía a cociña industrial, que le vamos dando cursos de formación para a hostelería e para o comercio durante moito tempo, que aunque eles sigan insistindo, é que ali hai un proxecto, ademais moi ben organizado a través da Universidade de Que mal Vigo, sabe mentir, señor Oujo, que mal sabe da mentir. Cofradía de Pescadores de Porto do Son. Temos pouco colorado. Estamos ali traballando, bueno, mira, pero sabe o que pasa? Mira, é normal que non sepan, porque están desaparecidos. Aparecen solo na actividade municipal antes era cada 2 meses, ahora cada mes. Creo que quedou a votar en contra clara. de todas as nosas propostas no Gracias, pleno. Luís. Pero bueno, xa lle explicaremos nós. Creo que quedou clara xa a postura de cada un dos grupos municipais neste asunto. Ánxela introducía un tema que precisamente quería falar eu del, porque digamos que o sector pesqueiro ten un PIB bastante importante en Porto do Son, é un sector moi importante. Que propostas concretas teñen vostedes? Comezo xa por Ánxela, que esbozaba xa unha delas. Vamos a ver, nós, como antes plantexei, pretendemos crear empleo e un empleo que sea, bueno, asequible. Sabemos que non van a ser grandes salarios, nin tal, pero a menos que a xente poda ganar para vivir con certa dignidade. Por iso vamos a apostar polo agro e polo monte, e por outro lado polo mar, que é un sector que ten, como ben acabas de decir, unha relevancia moi grande, non? A pesca e o sector productivo da nosa comarca, porque claro, ti non podes mirar exclusivamente para o teu ombligo, pois entre outras cousas ten un sector bateiro, pero o sector bateiro, como estamos vendo casi a cotío, sufre periódicamente unhas mareas vermellas que causan unha serie de perxuicios. Hai outra cousa que ademais afecta biolóxicamente impacta rápido, que é, por exemplo, o tratamento que se está facendo á mexilla pequena, que van precisamente ás nosas praias, por seren creadoras dese tipo de riqueza, van, arrasan e deixan as lombas desfeitas para coller a mexilla para traer para as bateas da Ría de Arousa ou para a Ría de Morosnoia, non? Nos entendemos e levamos xa mirando e buscando estudios para solicitar á Xunta que teñamos a capacidade por todo son de facer un polígono, pero un polígono pensado noutras claves, o sea, un polígono que poida criar mexilla para proveer, para ser proveedores nós desas necesidades que ten en vez de estar devastando as nosas praias, un sistema que vai composto con outras producións que a súa vez eliminan a carga tóxica e a, digamos que, o deixar queimada a zona onde se implantan as bateas no sistema clásico, que son as que están funcionando neste intre. Propostas do Partido Socialista para os homes e as mulleres do mar. Sí, é certo que a nivel local estamos atados de pesemans e, bueno, o que se trata é de impulsalo a nivel regional, bueno, a nivel galego e a nivel europeo, que ben é certo que son quenes teñen o poder, por así decirlo, para apoialos e impulsalos. Sí é certo que o tema das bateas si necesita, bueno, pois, de estudios e de informes técnicos para poñelos en posta en valor e, bueno, sí que nos, bueno, pois percibimos co tema das bateas tamén criadeiro mellor de ameixas, non? Para, bueno, estudiar o bivalvo e logo, bueno, pois proveer así mesmo os mariscadores para o cultivo da mesma, vale? E bueno, o que precisamos é iso, de impulsar e apoiar o sector máis importante e máis productivo como é a pesca e da que sobrevive e subsiste unha gran parte de cidadáns e de veciños do noso concello. Luís, propostas en temas pesqueiros e marinos. A mí a verdade que me extraña que o plantexamento este de doña Ánxela Franco, das bateas, usted falou co sector? Ali na ría. Vamos a ver,
me descoloca un pouco, pero bueno. Vamos a ver, nós o que temos que apostar é polos nosos, ademais é un dos pilares fundamentales da economía de Portosón, que é o peirao de Portosín, o peirao de Portosón. O peirao de Portosín pois é un dos portos pesqueiros máis importantes do cerco de Galicia. Sei que están pasando agora momentos difíciles, porque, bueno, pois tiñemos unha cota tanto de xarda como de xurel e de sardiña, e, bueno, pois, o reparto pois, non lle é o suficiente. Eso sí, estamos con reunións ca Consellería para intentar solventar eses problemas que teñe, non? Que desfachatez ten vostede, señor Oujo? No, ten É usted... que a mí me descoloca. Foi usted outro día unha reunión, pero creo que non fixo nada. Bueno, nós estamos traballando en ese eido, seguiríamos apostando por esa, bueno, por ese pilar fundamental que é da nosa economía, que é o sector do cerco, e tamén o sector do marisqueo en Porto do Son. Estamos agora ca prolongación do Espigón, ali no peirao de Porto do Son, que queremos reubicar a darse na interior e exterior, a interior para a sétima lista e exterior para a terceira, para que traballen cómodos, para que instalar pantaláns, para que traballen cómodos, e así, pois, moitísimos dos barcos que están, que fan base en Oia, incluso fan base en Portosín, podían facer base en Porto do Son, enfocado ao marisqueo. Non lle consigo unha entrevista co señor Feijóo. Increíble. Como trata a conselleira do mar? Moi ben. Moi ben. O señor Feijóo recibios, verdad? Por eso van con pancartas. Está traballando moito para resolver un problema. Pero usted non sabe, mire, doña Josefa, usted non sabe que estas cuotas veñen de Europa. Imos por partes. Josefa. Por eso siguen en movilización constante os mariñeiros do cerco. E por eso se viu que vostede os apoiou ao 100% os mariñeiros do cerco. Por eso se viu a vostede na Consellería do Mar cos mariñeiros do cerco. Mire, así como yo digo. E falou... Perdón, digan. Só lle digo unha cousa, doña Josefa. As cousas non se arreglan indo de manifestación a manifestación. Arreglas o mellor collendo o presidente da Cerga, colléndose o patrón maior, colléndose e dialogando, que é o seu, e ir con eles a onde hai que ir. Ir con eles a reunións. Eu por moito que salga, usted por moito que salga nas redes sociales, que se reúne, que se... Como salen esa xente das reunións? Cabreados, malhumorados, decepcionados, e que xa non teño máis calificativos de como salen. O Bénega, doña Josefa, Bénega, ten tamén 45 segundos. Ahora lle responde, Luis, por favor. Vamos a ver. Aparte de que o respaldo que estiveron dando aos do cerco é vergoñento, é increíble que no último pleno tuvemos que pedir, o Bloque pideulle que, por favor, que era vergoñante que non houbéramos feito un escrito conxunto toda a corporación para defendelos. Trouxeron vostedes unha proposta feita por eles a pleno a este último pleno. E seguían solicitando, por favor, unha entrevista co señor Feijóo. Un presidente da Xunta que non atende un sector co peso que ten eso, non son. Bueno, xa non ten ni nombre. O señor Feijóo atende moito máis do que se pensa. A vostede molestouse tanto en mirar polo sector pesqueiro que nós que temos precisamente en Portosín un dos portos máis importantes, fíxolle vostede un adorno de plaza en pedra macanudo e non buscou unha solución ao tráfico pesado e non buscou unha solución ao tráfico pesado a cofradía e a zona portuaria. Luis. Ese é efectivamente, está ben que diga eso, está en contra de usted da humanización da plaza do Curro de Portosín. Bien. Despois, dime usted que non ten salida, o tráfico portuario. Pois pases usted por ali e mire. Pois mire, nós seguiremos apostando polo sector do cerco, porque é a nosa primeira economía no Concello de Porto do Son. Usted sabe que as cuotas veñen estipuladas desde Europa, vale? E nós estamos traballando para conseguir máis cuota. Estamos traballando co sector, tanto ca Cerga. Non lle venda milongas, non lle venda milongas. Mira, eu non lle teño que vender nada a usted, sabe eles de sobra. Sabe eles de sobra. Foi vostede a Europa co cerco? Folle decir a Europa. Eu non teño que ir a Europa, eu teño que ir a xunta da miña conselleira, o secretario xeral de Pesca. E a súa conselleira foi con eles a Europa? Tampouco. Ben, a miña conselleira está traballando. Imos deixar aquí este segundo bloque, rematamos esta segunda parte do debate, polo tanto, imos facer outro breve alto no camiño e xa encaramos a recta final, esa última media hora aproximadamente na que falaremos de asuntos como infraestructuras ou temas de servicios municipais. Ata agora.